35 ilustracións para denunciar a mutilación xenital feminina. Esta é a decoración que loce o Salón de Plenos de Cambados, que volve servir de altofalante dunha das múltiples expresións da violencia machista sobre a muller. A mutilación xenital femenina é algo que está escondido debaixo da alfombra. Da igual lo que se faga en calquer punto do mundo, o podemos ter aquí al lado. Evidentemente, a mutilación xenital femenina tamén se fai en Galicia, tamén se fai en Pontevedra, tamén se fai en Cambados. É o que temos que ser conscientes. Se non o vemos, se non nos o poñen delante dos ollos, é difícil entendelo. É difícil loitar por erradicar a mutilación xenital femenina. En España, unhas 18.400 nenas están en risco de sufrir esta práctica. Outro dato alarmante, Pontevedra é a provincia galega na que máis mutilacións se realizan, segundo a Asociación Mulleres en Igualdade, responsable da exposición. Ata a semana que ven, esta situación denunciarase dende Cambados. Non son imaxes agresivas, pero sí son imaxes moi simbólicas do que é a mutilación xenital femenina, e a verdade é que fai falta. Sempre parece que este tipo de prácticas que escoitamos ás veces nas noticias que se están levando a cabo pois en sitios moi lonxanos a nós, e ás veces pois debido á vida e á cultura dos propios inmigrantes que veñen ao noso país, pois témolas moi preto das nosas casas. A exposición estará aberta ao público ata o vindeiro mércores en horario de mañá, despois trasladarase a Vilanova de Arousa.